Imos comenzar a presentación do informe sobre a divulgación científica en Galicia. Vai a falar presentar o informe o seu coordinador, Xurxo Mariño. Que tal? De novo. A ver agora, cando nos sentemos, mirade, isto é, vou poñer un así. Hai aproximadamente un ano, como vos decía ao comezo, pois fixemos unha xuntanza donde despois de buscar así unha serie de persoas que podían estar interesadas en participar, en traballar realmente durante un ano para recompilar todo o que ou gran parte do que se fai en Galicia de comunicación da ciencia e aportar unha visión crítica, pois nos xuntamos. As persoas que fan parte desta comisión, e quero comezar precisamente por iso, están aí. Isto é o PDF do informe, agora vos dou a dirección para que o descarguedes. Entón, os membros da comisión, pois hai un pouco de todo de persoas que máis ou menos coñecen ou son quen de traballar neste tipo de informes. Ánxela Bugallo, que é experta en didáctica das ciencias, fixo unha parte de museos e gabinetes científicos. Yolanda Fernández Casal, que está aí, é unha xornalista especializada en ciencia. Francisco Díaz Fierros, que fixo un capítulo sobre as revistas. As revistas, hai unha parte histórica, agora vos conto, e unha parte despois do momento actual, sobre as revistas do século pasado e principios deste, que tiñan algún tipo de contido de comunicación ou de ciencia, de divulgación da ciencia. Silvia López Ben, outra xornalista, que coñece moi ben o que é o papel das institucións e da Xunta de Galicia no desenvolvemento de proxectos de comunicación da ciencia. Jorge Mira, que é unha persoa, pois, como ben sabedes, moi implicada na comunicación, na divulgación da ciencia, que se encargou de facer os capítulos sobre televisión e radio, precisamente porque son actividades que el desenvolve habitualmente. Antonio Oca Fernández, que foi durante gran parte da súa vida, agora está xubilado, axente de extensión agraria, e isto é un tema moi interesante, decidiuse incorporar tamén un capítulo sobre un tipo de divulgación da ciencia moi especial, que é o que se fixo nas axencias de extensión agraria, que é unha transferencia, unha educación a un grupo de xente moi particular, é unha transferencia de tecnoloxía e unha información para tratar de aumentar, pois, a calidade de vida e a productividade dos labregos, e das labregas. Julio Rodríguez Taboada é matemático e Julio encargouse de facer a parte dos centros de ensino. É matemático presidente de Agapema. E Manuel Vicente, que ainda anda, non sei se está por aí, así. Manuel Vicente, que tamén me coñecedes, el é químico e xornalista e comunicador e fai o programa Efervesciencia, e ele encargouse de estudar e de analizar os centros interactivos de ciencia. Entón, pois, realmente estivemos coordinados todo o tempo, mas o informe que acaba de sacarse é realmente unha versión beta, porque vai ter algunhas modificacións. E isto é unha das primeiras cosas interesantes que vos quería comentar aquí, porque todos vos, o público precisamente desta presentación, todos son máis interesados, que todas hai lagoas, porque como cada autor fixo a súa parte, hai partes que quedaron, nos solapamos en algunhas partes, e iso está ben, hai algunha repetición, pero eu xa o vou vendo agora que vexo o documento final, hai lagoas que quedan por aí, entón todas as aportacións ou cousas ou críticas que se vos ocurran, pois nos podedes enviar un correo electrónico para informarnos ou para rematar colaborando e facendo que isto sexa un informe ainda máis colaborativo. Ten dúas partes. Esta parte inicial, que é a divulgación da ciencia na historia recente. É realmente extraordinario cando un navega un pouco pola historia recente de Galicia,
a cantidade de divulgación que se fai, que moitas veces non se coñece. Aí se fala de casos de persoas que escribían libros ou que eran articulistas intensivos de comunicación da ciencia, desde mediados do século pasado ata mediados comezos do século pasado. E está o capítulo tamén das revistas, dedicado ás revistas, e despois o de extensión agraria. E logo está a actualidade. E na actualidade, pois, repasamos todo o que se nos ocorreu realmente. Pode que existan cousas que queden por aí sin incorporar ao informe. Os capítulos, pois, tratan pois, dos museos, dos centros interactivos, a ciencia na prensa, nas revistas, nos libros, que é o que fixo Yolanda, a ciencia, a tele e a radio, en charlas, teatro e cine, o fixen eu, ese capítulo. Despois hai capítulos dedicados ao ámbito institucional, ás empresas de ciencia, ás empresas de comunicación e tamén de comunicación que teñen parte implicada na ciencia, as consultorías de comunicación, non? As feiras da ciencia. Hai tamén un submundo por aí moitas veces moi pouco coñecido que ten unha actividade extraordinaria. As feiras que se celebran nos institutos. O Instituto de Ribadeo leva máis de 20 anos facendo unha feira da ciencia. As publicacións de divulgación especializada. Hai un capítulo que simplemente é un relatorio, unha sucesión de revistas que hai que xa teñen un certo prestixio, un certo percorrido que fan divulgación. Por exemplo, pois está a revista de Agapema, está a revista de asociación, non me sale ahora mismo o nome, de Enciga, a revista de Enciga, o que se chama precisamente Revista das Ciencias. O Boletín das Ciencias, exacto. E, bueno, é un capítulo dedicado a este tipo de revistas, o de Cerna, de Adega, o a Braña, da Sociedade Galega de Historia Natural. E hai outro capítulo pois dedicado a Internet, a ciencia en Internet. E a partir de aí, pois, o que fixemos foi facer unha breve descripción das partes máis importantes, dos aspectos máis importantes de cada unha destos campos que detectamos e, sobre todo, tratar de... Había varias ideas, non? Detectar eivas, problemas, tamén pois as cousas que funcionan ben, tratar de, na medida do posible, saber canto custan as cousas e canto custan non só desde o punto de vista persoal, sino económico, como se consiguen que poñer en marcha todos estes proxectos. Entón, na medida do posible, se pon o precio das cousas, non? Ou de onde se saca o financiamento. Ao final, é un documento que se nos foi o teño por aí, as 380 e tantas páxinas, casi 400 páxinas de comunicación da ciencia en Galicia, que é a primeira vez que se fai. Nunca se fixo nada igual en Galicia e ata onde eu sei, no Estado español, non hai ningún documento así que trate de facer, de recompilar pois todos os proxectos que hai de comunicación da ciencia. As conclusións. Bueno, pois as conclusións son moi variadas, porque cada autor ten as súas conclusións e hai pois algunhas conclusións que se repiten unha e outra vez. Unha é o financiamento. Hai un cambio importante desde hai uns anos nas axudas. A gran parte dos proxectos de comunicación da ciencia precisan de financiamento, porque outra das conclusións é que non hai unha industria da comunicación da ciencia, algo que sería desexable, precisamente, para non depender tanto do financiamento. Esta é outra das conclusións. Ou desexable profesionalizar, en certa medida, a comunicación da ciencia, desde todos os ámbitos, non só desde as empresas que se dedican a eso, como Growcom, que estou vendo ali a Sandra, e outras empresas como Ceo Aberto ou Altega, sino profesionalizar as charlas de divulgación da ciencia. Entón, un dos problemas é a diminución de financiamento. Había programas claros de financiamento da divulgación da ciencia que deron moitos froitos a finais do século pasado, que saíron da Xunta de Galicia, por exemplo, o apoio á Semana da Ciencia, o programa de Iberciencia, eso xa non existe. Iso notase moitísimo. E cando se entrevista aos distintos actores da comunicación, pois unha e outra vez comentan esa eiva. Outra conclusión é a variedade extraordinaria, xa o dixen. A variedade extraordinaria
de actividades que hai. Hai moitas e máis ou menos unha cousa que non é este informe é un catálogo. Non se reflicte todo, ni muitísimo menos. Non é para nada un catálogo, é simplemente unha reflexión. Algúns autores tenden máis a poñer, a describir casos concretos e outros falan máis en xeral. Eso foi cada autor de cada capítulo pois o enfocou como quixo. E nos distintos proxectos, a parte desta diminución do financiamento, outra das características que tamén que se ven na maioría dos proxectos é que son o traballo de moi poucas persoas. Normalmente é o entusiasmo e as gañas de facer cousas o que saca adiante moitos dos proxectos de divulgación e que, precisamente por eso, é máis frágil o sistema. Se non está profesionalizado e son moi poucas persoas as que sacan adiante os proxectos, pois é así de complicada a cousa. Agora mesmo, a gran maioría do financiamento ven únicamente, casi exclusivamente, da FECIT. Antes era máis compartido, tamén coa Fundación Barrié, pero é esencialmente a FECIT a axencia que financia gran parte dos proxectos. E outra das características que se repiten unha e outra vez ou das conclusións é que non hai mecanismos de avaliación, algo con cual Juan Ignacio Pérez acaba de comentar, que non cree nin que sirva para nada, nin que sexa posible, pero, bueno, é unha discusión que está aí. Estou comentando as conclusións xerais. Hai 7 páxinas de conclusións dos distintos capítulos. Vou a facer unha revisión moi rápida para ir comentándovos algunhas máis. Vos digo, así, en pílulas de conclusións dos distintos capítulos da situación actual. A prensa, no barrido que fixo Yolanda Casal. Os xornais escritos dedican únicamente un 2,5% da súa superficie a novas de ciencia, que son novas que moitas veces son chascarrillos, realmente, de ciencias. Non é comunicación da ciencia, senón facer así unha breve nota sobre algo que ten relevancia, ás veces non porque sexa relevancia científica, senón porque se fixo desde Galicia, ou así. Non hai ningunha sección fixa de ciencia en ningún xornal impreso en Galicia. Ningunha. Salvo... non hai ningunha. Salvo nada. Nos medios digitais, sí. Curiosamente, en Galicia Confidencial e en Praza Pública hai seccións fixas. Os boletíns que había, os suplementos que había, que houve un florecemento de suplementos a finais do século pasado, comezos deste, desapareceron dos xornais. Todo isto é consecuencia, por suposto, do problema de crise económica. Non hai suplementos. Non hai ningunha revista popular da ciencia en Galicia, non existe. Tampouco existe en outras comunidades, en outros sitios de España, pero non existe ningunha revista con un montón de actividades que desenvolvemos. Non existía, ata hai pouco, ningún proxecto editorial de comunicación da ciencia importante e agora están saindo varios que se refliten aquí no informe. A colección da Universidade de Santiago que dirixen Francisco Díaz Fierros e Jorge Mira, e a editorial Xerais vai a sacar xa unha colección de divulgación da ciencia. O primeiro número vai ser un libro sobre o ADN e a partir de aí van a seguir salindo máis libros. Respecto á televisión e internet, tamén desapareceron os programas, non hai ningún programa de longo percorrido que exista, de comunicación da ciencia, e aí, pois, habería, como agora hai o acceso, algo que estades usando vos, a televisión pode tirar do acceso a través da rede, pois é unha fonte moi interesante para convencer as canles de televisión de que programen cousas relacionadas coa comunicación da ciencia porque teñen moita máis saída. Na radio únicamente está Efervesciencia, está ali Manuel Vicente, e na tele, é curioso, en Galicia hai un programa de moi longo percorrido de comunicación da ciencia, pero que dura 4 minutos, 5 minutos, que non sei se o coñecedes, que é Historias del Tiempo, de V Televisión, que fai Xavier Fonseca. Leva un montón de tempo, e está aí, é casi prácticamente diario, se non me confundo. Sí que temos en Galicia, por exemplo, unha actividade extraordinaria
de charlas. Eu me dediquei a ese capítulo e entonces as conclusións que poño pues, son bastante optimistas. Hai todo tipo de charlas, escépticos no pub, se fixo aquí o Pint of Science, as charlas do programa Consciencia, as charlas que se organizan nos museos científicos coruñeses. Hai programas de actividades que se manteñen no tempo de comunicación directa a xente. Iso está ben, o público tende a ser pouco, pero é unha comunicación directa, é unha característica única que teñen as charlas. E é unha actividade bastante productiva. Un comentario curioso. Hai un capítulo dedicado ás asociacións sen ánimo de lucro, que, como ben sabedes, son importantes para toda a efervescencia cultural. Pois, en Galicia, a pesar do noso clima, hai moito asociacionismo astronómico. Está ali Borja Tosar. Hai asociacionismo astronómico aparte de todos os demais, por exemplo, pois sobre todo dedicado á natureza ou á preservación do medio ambiente. E mirade, a través do esforzo da xente amateur, conseguíronse construir dous observatorios astronómicos, que é o Observatorio de Cotobade e o Observatorio de Forcarei. Eso é comunicación. Ademais, construíronse coa idea de facer divulgación científica, realmente, aunque facedes investigación seria tamén. E iso é esforzo da xente. O de Cotobade tuvo unha axuda directa da Xunta de Galicia, por exemplo, que agora pois, sería realmente, na situación actual, difícil de concebir. Hai un capítulo dedicado, e isto me sorprendeume, aos centros de ensino non universitario, o ensino secundario. E poderíamos pensar inicialmente, o ensino xa é o ensino, non xa todo o que fan é divulgación do que sexa. Pero é curioso a importancia que ten a comunicación da ciencia no ensino secundario por dúas razóns que onte o comentaba con Juan Ignacio, e é que é preciso que os profesores fagan divulgación da ciencia parte dos contidos curriculares, porque hai contidos que non están nos libros que é toda a actualización da ciencia, non? Todo o que saca a xencia SINC continuamente, tarda moito tempo en chegar aos libros. Os profesores teñen que estar ao día e transmitir eso. E hai outra labor moi importante do profesorado que se analiza aquí no informe e é de facer de axentes para axudarlle aos rapaces a diferenciar ciencia de pseudociencia, porque, desgraciadamente, hai unha tendencia, además, nesas idades, a asimilar todo o que che veña por diante e unha labor da divulgación da ciencia que hai que facer desde os centros de ensino é precisamente o de ese criterio de demarcación do que falarei agora na miña charla de separar ciencia da pseudociencia que se está facendo. Non? En Internet hai unha efervescencia, teño tendencia a dicir efervesciencia polo programa de Manuel Vicente, pero hai unha efervescencia enorme, pero, sin embargo, acabamos de ver un montón de exemplos do que está facendo unha cátedra única de plataformas de divulgación. En Galicia non hai ningunha. Non hai ningunha plataforma de divulgación da ciencia. Ningunha. Nada. Únicamente hai unha que, afortunadamente, é un xornal dedicado exclusivamente á ciencia, que é Geciencia. Geciencia que leva, pois, un percorrido de non moitos anos, pero que é esencial. Realmente, ahora xa ten un montón de visitas e, pois, salvo Geciencia, non hai nada máis. Pois hai moitísimas cousas, non? Por exemplo, están os contidos dos museos. Os contidos digitais dos museos científicos coruñeses é unha fonte de información enorme que hai aí. Non sei se entrastedes algunha vez, pero tens un montón de información desde todos eses trípticos elaborados que ides sacando dependendo das situacións concretas sociais que reclamen, ata pois vídeos feitos por eles, feitos polos visitantes, non? Pola xente que quere aportar vídeos e todo tipo de cousas. Hai un capítulo dedicado aos museos. Hai un capítulo dedicado aos museos científicos coruñeses e outro dedicado aos museos que hai, no que se fala do Muncit e do resto dos museos de Galicia. O Muncit é un caso especial porque é un caso especial pola súa natureza, un museo así dedicado exclusivamente á tecnoloxía e á técnica. E fálase do Muncit e do resto de museos que hai en Galicia, que non, así, oficialmente museos non hai moitos, hai 6 museos. O capítulo centrase en 6 museos que están
oficialmente considerados como tal pola Xunta de Galicia. Bien, pois todo isto está neste informe. É unha versión beta que acaba de imprimirse esta mañá, acaba de chegar nun coche hai un rato, acabo de ir a buscarlo aí, é a primeira vez que o teño na man e que está disponible desde agora mesmo para que aportedes, porque hai eivas, hai lagoas, hai campos sin cubrir. A última letra escribiuse hai 2 días. Hai 2 días estábamos modificando aínda a parte do informe. Está aquí. consellodacultura.gal, publicacións a altura media normal digitais. Entrades aí e tedes o informe. O informe, unha vez que se entra, pode baixarse inteiro en PDF ou podedes ir mirando capítulo a capítulo. Podes ir vendo capítulo a capítulo e ir vendo cada capítulo tamén baixado de forma individual en PDF. Pero, como agora os vosos magníficos teléfonos inteligentes teñen unha capacidade extraordinaria, pois podedes baixalo todo en PDF aquí. E precisamente como ese é o espírito dos científicos, está aberto a todas as críticas e a todas as colaboracións de todas as eivas que poidamos ter. E, bueno, isto era a presentación que quería facer, non me vou estender máis. Non sei se... Bueno, se hai algunha pregunta, algunha cuestión que irades aclarar. Sí. Esas aportacións que dixon das facemos... Sí, podes enviarme a min, que son o coordinador, xurxomar@gmail.com. Xurxomar, todo seguido, xurxomar de Xurxo Mariño, xurxomar@gmail.com. E a partir de aí xa seguimos en contacto e estamos abertísimos desde logo, porque éramos un grupo importante de persoas facendo distintos artigos e, como digo, estivemos moi coordinados e tivemos un total de 5 ou 6 xuntanzas ao longo deste ano e os solapamentos non os eliminamos, porque está ben, hai solapamentos, pero sí que detectei que hai, pois, eivas que quedan aí para ir cubrindo e, de momento, o informe vai estar en PDF, como é un documento digital, pois podemos ir actualizando coas vosas aportacións. Sí, Roberto. Sí, pois a idea foi de... Sí, bueno, fai ti, si queres, primeiro un comentario e despois comento... Vamos, fixe unha pequena pincelada ao principio, pero dentro das actividades do Consello está facer libros brancos e informes sobre sectores da cultura. Entón, o único sector que nos quedaba sin ter un informe... Bueno, hubo informes parciais. Por exemplo, en cuestións conxunturais, a nosa sección informou, por exemplo, cando foi o das vacas tolas, cando foi o do Prestige. No Prestige ten 4 ou 5 publicacións que creo algunhas delas son de referencia. Incluso a última é unha recuperación de todo o que se publicou sobre o Prestige, que é un tocho realmente grosso, non? Quero dicir que nese sentido se hai xa unha actividade de informes particulares. Pero un informe así global do que podía ser a cultura científica, que era o que nos estaba preocupando de alguma maneira, estaba xa en mente desde hai varios anos, pero eu creo que hasta este ano que se debe a circunstancia, bueno, de coincidir na sección de grandes os mellores divulgadores que temos aquí en Galicia, entón pensamos que era o momento, non? Era o momento de poñer en marcha este informe. Este informe que vai dentro do que é a dinámica propia do Consello. Ao final, que facemos con estes informes? En primeiro lugar, dirixirlos a opinión pública para que os coñeza, pero tamén despois elaborar, vamos a decir, resumos un pouco máis para executivos para mandarllos á Xunta. A Xunta ou a calquera outra institución oficial, porque unha das funcións específicas que ten o Consello é precisamente de alto organismo asesor do Goberno de Galicia, pero tamén de todas as institucións, desde as locais ás diputacións. E, por lo tanto, despois faremos un informe moito máis resumido, pero con un enlace directo a isto, sobre cal é o estado da cuestión da divulgación científica neste momento en Galicia e cales
cal é a necesidade, as grandes necesidades que temos e as suxerencias a máis a curto prazo que habería que de alguma maneira que concretar, non? Entón, eso será un pouco o percorrido que pensamos para este informe. Claro, o financiamento xa non é unha cuestión que nos rebasa totalmente, claro. Nós temos un financiamento limitado que podemos dedicar a este tipo de informes e de actividades, pero o que é xa o financiamento que se pide, que se necesita para poñer en marcha os grandes proxectos ou as grandes iniciativas, que eu creo que, para min, que son, vamos a decir, non estou metido na divulgación científica máis actual, pertenezo a outra xeneración de divulgadores, de alguma maneira, son un clásico nese sentido, non? Sorprendeu, realmente, que a cantidade e a variedade e a calidade da divulgación científica con os pouquísimos medios, con nada que hai en Galicia, que se está a facer. Eu creo que hai un voluntarismo impresionante e unha potencialidade que non podemos desenvolver precisamente porque non hai diñeiro para todos, pero que realmente creo que iso é un dato que xurxo non, eu creo que por modestia, porque é un dos implicados nesta valoración que estou facendo eu, creo que podo valorar isto un pouco desde fora, non? Porque me considero xa anterior a toda esta efervescencia de divulgación, creo que realmente hai unha potencialidade extraordinaria, non? O que pasa que, claro, de momento non se desenvolveu, pero ese é un pouco o labor un pouco de todos e un pouco tamén o labor que debemos, como institución, o Consello debería de alguma maneira tamén asumir moi seriamente. O informe está dirixido á administración, ademais se critica bastante, está dirixido a todas as institucións, colectivos, persoas interesadas na comunicación da ciencia para que teña unha ferramenta útil, que sexa útil, para que vexa que problemas hai, que atrancos tiveron outros, que tipo de actividades hai, podes darlle ideas a moita xente. Tamén para a parte histórica, a min encantoume, é que casi do que máis me gustou ler porque aprendí moitísimo. Moitas veces estás aí facendo, sempre estuve moi interesado na historia e na filosofía, como vou contar ahora nesta charla, pero siguen saindo autores, aí, como comentaba antes Francisco Fierros, tedes a Otero Pasandín aí abaixo, que eu non o coñecía, ata que hai uns meses el fixo referencia nunha xuntanza a él. Entón, é unha ferramenta para os colectivos, institucións, persoas que programamos cousas de comunicación da ciencia e tamén non sei, iba a decir axuda, un documento que se envía ás institucións para que vexan que se precisa axuda para algo que consideramos que é moi importante desde o punto de vista social. Entón, se distribuirá todo o posible, pero como está, afortunadamente, aí na rede, pois a distribución vai ser máis grande que a que tería hai 20 anos. Hai algunha cuestión máis? Pois, entonces, rematamos a xornada precisamente con... Non, pero xa... Sí, pero vou buscar o meu ordenador.